Ola, son Xaínza. Aquí estamos outra vez escavando na historia. Cando se descubriu o sepulcro do apóstolo, ata o rei de Asturias, Alfonso II Casto, chegou co seu séquito a Compostela e mandou facer unha iglesia que recubrera o túmulo en o que estaba a pequena arca marmórica na que se atopaba o corpo do apóstolo. Nese momento a cidade comezou a crecer en torno á iglesia e os camiños enchíanse de peregrinos, pero os camiños tamén cambiaban porque en torno a eles había albergues, formaban cidades e mercados e sobre todo había gran cantidad de iglesias nas que se acumulaban as reliquias. O culto ás reliquias facía que os peregrinos fixeran unha viaxe moi longa porque paraban en todas as iglesias onde había reliquias. No século XI comezouse unha nova catedral, a catedral que é a catedral románica, moito máis grande que a pequena iglesia que habían sido as pequenas iglesias anteriores. Entón, con esta catedral podemos decir que xa aumenta moito máis aínda as peregrinacións. Os numerosos camiños que conducían a Santiago entraban polas varias portas que había na muralla. Na muralla é tamén do século XI, pero dela só conservamos o arco de Mazarén.